Hoxe na ferida aberta no 36 queremos achegarnos a figura de Alexandre Bóveda, fundador do Partido Galeguista, redactor do proxecto do Estatuto, man dereita de Castelao, e unha persoa que destacaba pola súa cultura, pola súa intelixencia e que foi asasinado polos fascistas nos primeiros compases do golpe. Queremos coñecelo un pouquiño mellor coa axuda da súa filla Amalia Bóveda e tamén do seu neto Valentín García Bóveda, integrante ademais da Fundación Alexandre Bóveda. Que tal? Benvidos os dous. Boa tarde, aquí estamos. Boa tarde, Miguel. Non sabedes as ganas que tiña de falar con volos dous. Dicía Lois Tobío que Alexandre era un home de acción, cunha cabeza clara, con moitas dotes de liderado e de comunicador, unha persoa moi preparada, moi competente e tamén algo mandón, a quen todos escoitaban con fervor, empezando por Castelao. Non sei que vos parece. Non, que é certo. Sí? Tamén era así na casa? Polo que lle contaba a súa nai? Non, na casa nada de mandón. Na casa non. Non, na casa todo era dulzura. Pero unha persoa, como dicía antes, moi preparada, non? Para a época que lle tocou vivir, funcionario de Facenda, sacou un número unas oposicións, con 20 e poucos anos consegue praza en Pontevedra, entra en contacto xa, non, Amalia, Valentín, coa intelectualidade da época, tamén co galeguismo e empeza xa a colaborar en prensa pronto, non? Sí, empeza xa a reunirse con os que estaban no galeguismo no Café Moderno. Ali, el, cando veo a Pontevedra, empezou en a Polifónica. Chegou a Pontevedra con a maleta, e a maleta preguntou onde estaba a Coral Polifónica e presentouse ali para cantar na Polifónica. E despois xa foi coñecendo a xente. E xa o incorporaron porque era un funcionario modelo, bo funcionario, entón interesaballe a xente, entón xa o colleron, xa el xa viña para ser algo, porque el desde xoven xa quiso facer algo por Galicia. E pronto encaixou xa, non? No ambiente de Aquí encaixou la mar de ben. Xa viña, eu penso que xa viña un pouco recomendado por xente de Ourense que xa o coñecía dali. Entón xa en Ourense coñecía a Vilar Ponte, a toda esa concurrencia xa do partido. Entón o querían aí porque sabían que lles iba a facer moito ben telo con eles. E tamén naqueles anos, Amalia, foron anos nos que coñeceu a quen se convertiría na súa muller, non? A Amalia Álvarez Gallego, coa que casa no ano 30. Na Polifónica. Na Polifónica. Sí. Pois non a coñeceu. Si, antes ia, se me permites, Nuria, sí. Que antes ia dicir eu que chegou coa maleta, preguntou pola Polifónica e por entrar na Polifónica estamos nós aquí. Prácticamente, claro, porque onde coñeceu a súa dona, si, viña moi preparado, así por completar, pero efectivamente, ele xa viña cunha formación autodidacta a nivel económico, que o que lle levou despois, aparte de pasar por varias academias, a ter ese número, como decías na introducción, no? O número 1 das oposicións a Facenda. De feito, ten unha primeira discusión antes de chegar aquí con Calvo Sotelo, porque o quería no ministerio. Quería no alá, sí. Sí, quería para lá. El decía que, bueno, que sí, sempre que pudiera, pues, traballar dende aquí. El quería voltar a Galicia. Bueno, foi imposible. Sí que participou pues, non me lembro ahora exactamente se foi xa antes de chegar ou un pouco despois, nesta comisión pola que se creou CAMSA, que lle sonará aos que xa temos unha idade, non? A Compañía Arrendataria el Monopolio de Petróleos S.A., ese era o acrónimo. A realidade é que daquelas a xente era, a ese acrónimo decíanlle como acaparar millones Prieto, Sotelo e Anido, que eran os ministros daquelas que levaban o tinglao. Bueno, con esta cousa entendemos que, bueno, que non estaría cómodo, efectivamente, o mellor nesa formación de CAMSA. De por aquí, sigas coas súas ideas galeguistas, que xa traía de Ourense, ali tiña coñecidos, e aquí, ademais, entronca, claro, hai que ter en conta que
coñecen a Polifónica Amalia, pero a máis Amalia é filla de Álvaro de Meses, que xa era do Seminario de Estudos Galegos. E había un movimento cultural enorme tamén na propia vila de Pontevedra, enormísimo, vamos, un movimento sociopolítico, que a veces cando falamos de cultura destas xeracións, que estaba todo moi guai a escribir, escribían moito, pero participaban máis na política que participamos agora. O cal, efectivamente, pois entronca, como decía Amalia, mamá, no Café Moderno, ali xa coñece a todos os que habían, e xa estaba na montaxe o que era o Partido Nacionalista de Pontevedra, se mal non me lembro tamén, había o Partido Nacionalista de Lugo, despois todo conflúe xa no propio Partido Galeguista. Pero antes diso, sí que estaba o Partido Nacionalista de Pontevedra. E el traía unha pata que lle faltaba ao galeguismo, fundamental, porque o galeguismo, igual que agora, é predominantemente cultureta, e non o digo pexorativamente no sentido máis estrictamente cultural, pero ao final, como ben decía Bóveda, que nos ensinou, pero o galeguismo require de cifras, é dicir, a autonomía require de cartos. O desenrolo cultural e o desenrolo socioeconómico dunha autonomía depende tamén dos cartos, co cal traía esa pata que lle faltaba tamén ao resto, que era, sí, moito galeguismo, pero aquí imos a falar de como conseguimos o noso, que ao final era o que non má sei literal, pero viña dicindo, dice, o paisano galego non vai creer na autonomía hasta que vexa que cos seus propios cartos é dono do seu futuro. El creía que outra Galicia era posible, non unha Galicia de progreso, e comezou a traballar arreo para facer realidade ese soño e empezou a colocar, como dixo, os alicerces, non, do que debía ser o novo país, non? Tuvo que facer moitos equilibrios, non, dentro do propio galeguismo, Valentín, porque había moitísimas sensibilidades que ian agromando e a cousa non era fácil de sobrelevar, non? No, de feito non hai. Pensamos que agora é diferente o de antes e seguimos igual, non? Non hai moita diferencia. A diferencia, posiblemente, sexa capacidade de cesión que tiveron nese momento. Cando se monte ese partido galeguista, que parece que foi unha cousa idílica, sinxela e tal, como ben dis, é dicir, hai sensibilidades moi diversas, e ademais hai entendementos de como afrontar un obxectivo común moi diversos. O que funcionou moi ben era o entendemento dese obxectivo común. Ali tiveron que claudicar porque decían, vale, pero é o mal menor claudicar todo isto porque efectivamente viñan dun contexto onde había dictaduras, dictablandas, pronunciamentos, entón estaban perfectamente conscientes de que ou se conquería ese camiño ou a cousa iba moito peor. E aí fixera tamén Castelao a viñeta, que non me lembro literal, non sei se vos lembrades vos, que decía, estamos facendo a obra, que non hai que poñerlle a trancos, non? É dicir, cando a obra está facendo, quen veña aquí, que venga a participar, non a poñer a trancos a obra, non? Un dos atrancos foi a chegada do Vieino Negro, non? Eses proxectos quedan, temporalmente paralizados, Bóveda é desterrado a Cádiz, vese obrigado a vivir afastado de Galicia, durante uns meses, igual que ya aconteceu a Castelao. Non sei como viviu ese distanciamento forzoso, como viviu ese episodio? Distanciamento político ou familiar? Os dous, ambos os dous. Familiar moi duro, porque él era familiar completamente. Él vivía a política, pero tamén vivía a familia. Pero xa ves que en 6 anos hubo 5 rapaces. Sí. Él decía que quería ter alrededor da mesa aos 12 apóstoles. Hubiéramos chegado a ser 12 se él hubiera vivido. No, ese ritmo, sí. Sí. Bueno, hai que entender tamén a mentalidade dun Bóveda absolutamente cristiano. Sí. Claro, cristián acérrimo, entón, efectivamente, para eu imagino o duro que sería, pois a nivel emocional é duro para calquera, non? Que che separen da familia dun xeito tan injusto, sabendo que ademais, quero dicir, calquera é capaz de empatizar nese contexto. Hombre, políticamente tamén perdeuse, aunque él estaba en contacto con todos os de aquí que escribían cartas e demais,
pero non o tiñan a él. Entón pedían que voltara, pero claro, hasta que non o deixaron vir. E regresou e volveu quizáis con máis forza que nunca, non? A preparar as eleccións do 36, nas que a Fronte Popular arrasou directamente, aínda que el non conseguiu o escano. Sí, el de feito, mira que curioso é o destino, non? Porque el perde de feito hai un pucheirazo moi sonado na provincia de Ourense, hai varios pucheirazos, non? Pero na provincia de Ourense, que é onde el presentouse por Ourense. Na Pontevedra preséntase por Ourense. Bóveda perde o escano, e iso que o Partido Galeguista presenta urnas, pechas o reconto de votos, xa anecdóticamente conto así, pois en Ourense pechas o reconto de votos, presentan urnas o Partido Galeguista á Xunta Electoral que ainda estaban precintadas en abril, e o reconto de votos pechados. Resulta que deciden que, bueno, que entre revoltas por non abrir un melón máis peligroso, concedenlle escano, que tamén iba por Ourense, Calvo Sotelo, e non o ten entón Bóveda. Uns meses despois das eleccións, Calvo Sotelo morre asesinado en Madrid desenrolando un escano que non lle correspondía, e Bóveda é detido en Pontevedra. Posiblemente non estaría porque estaría presentando xunto co Castelao como deputado nas Cortes o estatuto. Tocaría estar en Madrid cando alzamento. Pois digo, mira que alucinante, porque podríamos ter os dous vivos. E así chegamos a xullo do 36, prodúcese o alzamento e comeza directamente a cacería, non? Foron a por el xa desde nun primeiro momento, de feito foi unha das primeiras persoas en ser arrestada e posteriormente asesinada. Foi a de Alexandre Bóveda unha morte táctica? Unha especie de acción exemplarizante por parte dos fascistas? Sí. A de Bóveda e outros moitos. Os interfascistas efectivamente non se podían permitir manter unha fronte de guerra en Galicia, tiña que ser retaguardia. Entón, uns sitios, o que fan os militares para chegar e eliminar unha fronte de guerra é arrasar, que foi o que se fixo aquí. En 2 anos e medio puxémonos en 3.600 víctimas sen fronte de guerra algunha, é dicir, sen dispararse. Foi todo quitando poucas escaramuzas, o que ocorreu foi unha represión brutal pensada para iso. E, obviamente, se pensamos na Pontevedra daquela, imaginamos como pode funcionar isto a nivel terror na población, non? Na Pontevedra desa do 36, onde Bóveda era todo, un mozo super coñecido, coñecido por quen era e coñecido por como era, e cuns contactos enormes tamén daquela, non? Agora, se ti detes a un home o que ve a población é, carai, sendo Bóveda sen posibilidade de defensa ningunha, sendo quen é, acaba fusilado, os demais entran en pánico, porque xa saben que o seguinte, claro, é dicir, se el non se puido nin defender, imagínate que pasa cun calquera. Sí, terrible. Gustaríame seguir un pouco eses pasos de Alexandre Bóveda en o 18 de xullo do 36. Prodúcese o alzamento, vai ao goberno civil de Pontevedra, interesase pola situación, e que pasou entón, Valentín? El sube o goberno civil de Pontevedra, que estaba tamén na Deputación. E ademais vai porque el despois xa voltara a Facenda, pero durante un tempo tiña excedencia de Facenda e foi funcionario da Deputación de Pontevedra. A Deputación interésase por como vai, incluso chegan a chamar, non me lembro, pero me parece que a Ourense, como tiña coñecidos incluso, o capitán que suba de Telo, un Sánchez Cantón, ou alguén dos que sube, dos militares, pregúntalle se pode facer o favor de chamar para ver como está a súa familia non sei onde. E fai ese chamada e consigue contacto. A él detéñeno. Lévano xusto enfrente á Deputación, o que hoxe é a Facultade de Belas Artes de Pontevedra, era o cuartel de San Fernando, onde saleu a dotación militar que foi a Deputación a detelos, non? Porque aquí deteñen a Bóveda e a Guiance, a Mancio Camaño, a máis que había ali. Aínda que os xuizos despois van por outras vías distintas, non? Bóveda vai xunto con Guiance na súa causa, a causa sumarísima é dos dous, de Bóveda e de Guiance. Pero collen a Bóveda, levan ao cuartel, toman algo amigablemente, dinlle, bueno, para comprobar que todo está ben, o propio 18 non se cursa acusación ninguna contra el. E deixano marchar. Bóveda marcha.
O que si lle din é que teña cuidado, porque dali a súa casa en Pollo le iría na avenida de Andurique, en frente do Pazo de Besada, pois como a 1,5 km aproximadamente de dali, desa Alameda de Pontevedra, había que cruzar a Ponte Abar, que dinlle, bueno, por ali pode haber escaramuzas, bueno, unha bala perdida, bueno, que mellor quedará aquí. Efectivamente, queda aquí, vais a Rúa do Oliva, a casa dos seus sogros, na casa de Álvarez Limeses. E incluso ali, despois xa, entramos en dudas durante anos de se Bóveda, este outro episodio moi interesante na súa mentalidade tacticista, porque Bóveda era un tacticista alucinante, se puidendo ter fuxido, porque pudo, Sí, non, eso non o é verdade. fixo. Entón, sempre estamos na discusión de Bóveda quedou pensando que tiña posibilidade de defensa, que non ia ocurrir o que ocurreu, non? Exactamente. Que teria fuxido, ou Bóveda quedou... No, eu teño outra teoría. A ver. Ou Bóveda quedou... Teño outra teoría, pero porque hai testemunhas, agora conto. A máis desto falouse pouco. O Bóveda quedou sabendo que posiblemente, aínda que non tivera defensa, e así testemuñou despois no xuízo, cando dande as últimas declaracións, di que a súa morte estará seguro que causará, que logrará máis adeptos á nosa causa. A causa efectivamente, da nación galega. Por qué? Claro, desto a única testemuña é nunha entrevista que lle fai Xosé Fortes, isto contomo el oralmente, non hai documentación sobre iso, pero Xosé Fortes nunha entrevista que lle fai a Filgueira contalle que subiran, que el sabía que avisaran, que fora alguén a avisarlle, alguén do partido, sen decir nome, pero que foran a avisar a Casa de Oliva a decirlle fuxe, porque nos acabamos de enterar por outro militar e tal que nada, que o que van é a chimparte. Marcha daqui porque non tes, van a matarte. Ti estás xa sentenciado. Esa a mensaxe que lle trasladan a Bóveda. E Bóveda di que baixo ningún concepto. Que eso sería como darlle forzas a eles e que el aí non puxe, non fixo nada e así se vai demostrar. É unha miña teoría, efectivamente, porque eso son todas lucubracións, pero nunha mentalidade dun tipo que ademais sabía ver chegar as cousas. Non lle podemos adolecer a Bóveda de inocente. Pode ser moi boa persoa, pero inocente non era. De feito, sabía organizar un partido, alguén así non é parvo. Por que digo isto? Porque posiblemente digo, bueno, pois se me defendo, podo zafar, e se non me defendo, ao final, igual consigo pois o que acabou dicindo el, que a miña morte logrará máis adeptos á nosa causa. Ese testemunho fai que Bóveda non escape. E a partir dali, bueno, xa se fai un proceso, chamanlle xuizos sumarísimos, é unha farsa, sen garantía xurídica algunha, onde o propio, de feito, o expediente está no arquivo de Ferrol e pódese consultar perfectamente, o que non está todo transcrito, non o temos todo transcrito, pero a gran maioría, bueno, pues, o abogado defensor é un militar alzado. Incluso hai momentos onde o abogado defensor quere defender o seu... quere facer valer a defensa do seu defendido, do acusado neste caso, hasta o fiscal, que era Rivero de Aguilar, que tremendo tipo, vamos, mándalle calar, e como, claro, o fiscal era comandante, o abogado defensor un teniente, se tenía que callar. O rollo despois é pensarmos que aquí se tivo algún tipo de xuízo, claro, porque o chamarlle así tamén era algo que os militares facían moi ben, revestir un asasinato público dunha legalidade. O caso é que a familia, aínda que moveu Roma con Santiago para tentar evitar o inevitable, Bóveda foi condenado a pena capital e pasou aínda unha temporada en prisión. Como foron, Amalia, non sei se lle contou a súa nai, como foron un pouco eses días de prisión? Puiden ocasión de ler que foron momentos insoportables por ese tránsito de reclusos que sabía que os sacaban dali para asasinalos e el era consciente en todo momento do que lle iba a pasar, non? E ela supo que en algunha ocasión tamén a él o sacaron da cárcere e o levaban de un lado a outro e o que pretendían era que él saíra, andivera e poderlle dar pola espalda, pero él foi moi valiente en todo eso. El, de feito, el está preso en Pontevedra, lévano a Caldas, voltano a Pontevedra, lévano a Ponte Caldelas, en Ponte Caldelas... Levan a la Fracha. Sí, pola zona da Fracha, que eu monto aquí pertiño de Pontevedra, dinlle que baixe.
baixa e tal, el dixo que no. A mí si me queren matar Efectivamente. de cara, non de Que se me espalda. disparan que sexa así, aquí. E incluso despois, non sei quen testemunha. Non, que din que un deles dixo a outro, mira, vámonos que nós aquí non temos nada que ver. Claro, a Guardia Civil, que o fagan eles. Decían, se queren este tipo de historias que fagan os cívicos, non? Que ao final eran os grandes asasinos. Despois había de todo, vamos, pero dificultad eso, pues recala en Ponte Caldelas, queren ali pues pasear, volta para aquí. Moveron Roma con Santiago, acudiron por todos os lados, a mensaxe sempre foi a mesma, eso non ten solución. Sí, acudiron a Madrid, sí. Entre as persoas que acudiron foron as mozas de Praceres. Ah, sí? Sí. Claro, ademais Bóveda decía antes que era moi bo cristián, estaba moi ben considerado, incluso siga vendo, había tamén un clero, un alto clero galeguista daquelas, móvense por todas as esquinas, é dicir, como a nivel civil non foron capaces, a nivel militar non se puderon mover moito, porque aí non había moito coñecemento nesa rama, a nivel eclesiástico moveise moitísimo, nada, non se puido facer nada. Entón xa estaba determinado. Mira, por facer un inciso tamén, cando falamos do sumario de Bóveda, que antes falaba da testemunha de Filgueira e tal, tamén sempre había esta cousa de que Filgueira non foi a declarar. Non, é dicir, no sumario non existe chamada a declarar a Filgueira. Cousa distinta é que podía ter feito máis, indubidablemente, non? Mollarse, claro que sí, e non o fixo. Aí o medo libre. Pero cando que algo que sempre discuto moito que me digo, é que Filgueira non foi, digo que Filgueira non foi porque non foi chamada. Se no sumario, é dicir, se no proceso sumarísimo, chaman a alguén a declarar, se non está en media hora, está a Guardia de Asalto petándolle na porta en 5 minutos. Sí, exactamente. Non consta chamada a declarar baixo... Non consta, ademais, hai unha cousa moi clara. Filgueira, a miña nai sempre tuvo moita amistade con a familia de Filgueira. Sempre estiveron moi unidos. Moi unidos. Porque eu recordo de ir de pequena a casa de Filgueira cantidad de veces. Sí, tiveron moi boa relación. Tiveron unha relación moi boa. Non sei se foi o tío Alejandro, que era dos maiores, pero como é a cousa que iban velo ali á cárcel, el decía, tráedeme libro. Era el tío Alejandro. Foi, sí, teu irmán. Sí, meu irmán. Ao final, cando se iban a marchar, dixolle, traédeme libros. Dixo. É o que lle pediu. E iso acordábase Alexandro moitísimo. Sí, e ademais, despois da entereza del, de que iba Amalia ali e iban tal, era él quen consolaba. Sí, iba a preguntarvos, a víspera do asasinato, recibiu a visita, non, da súa familia. Quería saber eso, se me podíades contar un pouco como foron eses últimos momentos cando a visita da familia que non foi a Amalia. Non a deixaron ir. Non a deixaron. Non, a familia non a deixou ir porque ela xa tiña a mitad do embarazo feito. Estabas ti aí. Estaba eu aí. Sí. Entón, pidíronlle que non fora. Xa. Nin foi aí, nin foi a capela de San Amaro, que foi onde estivo el de corpo presente. E aí tampouco a deixaron ir. Ela, é o que sí, que di que sentiu os tiros. Sentiunos. A caíra. Mira unha cousa moi así. El fusilaron ás 5:30 da mañán. Eu nacín ás 5:30 da mañán. Que casualidade, non? E decía a miña nai que era unha casualidade tremenda. Amalia, como lle explicou a súa nai cando era unha nena que foi o que lle aconteceu ao seu pai? Como lle explicaba? Pois nada, non, ela falaba pouquiño. Había que sacarlle, mentras foi nena non me enterei de nada. Empecé a enterarme sobre os 8 anos, así, cando empezou miña nai, tiñamos as misas na capeliña que había ali en Pollo Pequeno, que, bueno, son Salvador, entón, despois deso, da misa, o día 17 nos levaba a San Amaro, ali a rezar
por meu pai. El quería ter todo preparado, non? Para a súa última viaxe, escribiu 3 cartas, unha a súa muller e fillos, outra a un irmán, outra a Pedro Basanta, cartas cheas de dignidade e de amor tanto por Galicia como por vós, como polos seus, non, Amalia? Hombre, sí. Madrugada do 17 de agosto de 1936. Choliñas, miña peque, vidiña, quixen escribirche moito, mas xa sabes canto puidera dicirche. Perdóame todo. Que os peques me lembren sempre. Que cumplas todos os meus encarregos. Eu, Almiña, estarei sempre con vos como che prometí. Fallan uns minutos e teu valor por vos, pola terra, por todos. Vou tranquilo. Adeus, vidiña. Vive pros peques e os vellos. Abrazaos, confortaos. Sé ti, miña pequeniña, admirable, a máis valente de todos. Alá sentirei ledicia e satisfacción de ti e de todos. Lembrarei vos sempre, velarei por vos. Adeus. Contigo, cos peques, cos vellos todos. Estarei sempre na lembranza, na máis grande, a máis fonda, a máis infinita das apertas. O voso Xandro. E ademais quixo levar no seu peto a foto dos seus neniños, non? Para telos moi preto del. Claro, a miña non a podía levar. Non, a túa non. Ela non facía. A túa non, pero Sí, dos teus pero irmáns. efectivamente, hombre, dito así, deulle tempo, porque ao final estivo tempo preso, non? E ao final teste que someter a subir mentres dura o proceso. Bueno, non é algo sorpresivo. Pode ser sorpresivo a detención, pero non sorpresivo ao final. Agora, efectivamente, nun proceso onde estás detido, tes tempo de maduración do que vai ocurrir, pois deulle tempo con esa mentalidade absolutamente calculadora a telo todo como ele gustaba, perfectamente calculado. Mi patria natural es Galicia. La amo fervorosamente. Jamás la traicionaría. Aunque se me concediesen siglos para vivir, la adoro hasta más allá de mi muerte. Si entiende el tribunal que por este amor entrañable debe serme aplicada la pena de muerte, la recibiré como un sacrificio más por ella. Hice cuanto pude por Galicia y haría más si pudiera. Si no puedo, hasta me gustaría morir por mi patria. Bajo su bandera deseo ser enterrado, si el tribunal en conciencia juzga que debo serlo. Y este agarimo. Permítaseme la única palabra gallega que empleo en el idioma que he hablado siempre, que le tengo a la tierra sagrada en que tuve la dicha de nacer. No me obliga a sentir ningún odio a España, a la que por derecho pertenezco. Solamente he combatido Chama sus moito a errores, atención a enteireza, a veces non? A sus crueldades valentía. El pediu políticas para con mi Galicia que non lle y vendaran costa. os ollos, que quería ver o que iba a pasar con el. Tivo tempo incluso para perdonar os seus verdugos e desde logo pediu ser enterrado envolto coa bandeira galega, non lle o permitiron, pero houbo quen o facilitou, non? Pero sí, esto se pues, apuso. tiña- Bueno, eso é verdade, pero hai quen dubida se foi verdade ou non, pero miña nai di que eso foi verdade. O da bandeiriña pequena no peto, non? Soterrada, pequeniña, pero que levaba dentro a bandeira galega. De feito, a bandeira coa que pretendían enterralo, que case, é dicir, se lle deixaran cumprir esa vontade, estaría enterrado coa bandeira do Liceo Casino de Pontevedra, Sí. coa bandeira galega. A sede do Partido Galeguista está pegada. E claro, a primeira bandeira que tiveron a man pillar para ir a salida, acompañalo e leválo como bandeira para enterrar foi esa. Despois non lle permitiron. Esa bandeira pois voltaría ao seu sitio, imagino. E cando Cesto di que coñecía un dos guardias que lle permiten ir a apertalo, pero despois tamén estivo en San Amaro, bueno, que en algún momento de achegarse Eso chegou a ele, foi dar un bico Sí, e... a bicar o cadáver e que ali pois se mete unha bandeiriña agochada no peto porque se a miraran pois non o deixarían ir con ela, claro. E o día 17 brutalmente asasinado, non sei en que condicións quedou a familia. Amalia, unha muller moi nova, viúva, con 4 fillos pequenos, unha nena en camiño que era vostede. En que condicións quedou a familia e como puido sair adiante Amalia?
Pois con moita pena, bueno, moita tristura, moi difícil, pero bueno, en medio de todo, ela non económicamente axudáronlle moito. Axudáronlle meus avós, os de Ourense e os de Pontevedra, aunque os de Ourense, meus avós de Ourense, eran persoas de poca, non sei como decir. Eran moi humildes. Eran moi humildes. Vamos, Bóveda provén dunha familia absolutamente humilde, que coñeza a casa onde el se criou derrapado na Rúa Barreira, é unha casiña desas da Rúa Barreira, pequerrecha de todo, vamos. Eran moi humildes, pero a familia de Amalia si era unha familia xa burguesa, ben acomodada, o pai é dicir, o sogro de Bóveda, Xerardo de Limeses era inspector de educación, era alto funcionario, mas viñan de boa familia anterior, bueno, unha familia que gracias a iso puderonse manter. E despois ela quiso traballar, porque ela non había acabado a carreira de magisterio, porque enfermara, e entón o pai, Xerardo, non a deixou continuar con os estudios. E despois, cando enviudou, foi cando ela acabou o que lle quedaba a carreira. Al acabar a carreira, empezase a preparar para facer as oposicións de magisterio, pero salen tamén, a vez, salen as oposicións de Facenda. Entón, ela pensou, dixo, si eu collo e me meto no magisterio, meus fillos van vivir sempre metidos en unha aldea, porque a mí onde me van mandar non me van a mandar ao mellor sitio, sobre todo sendo quen son. Sí, bueno. Mandaríame a aldea máis humilde, máis remota, para que todos me... Mestra de escola era un problema daquela, sí. E entón foi cando se preparou para a Facenda. E que significaba Amalia para Alexandre? Pois, toda a súa vida, porque el solo quería vela feliz a ela. As súas choliñas. Esas choliñas. E nada, el unha vez antes, estando na cárcel, dixo, se eu hubiera feito caso a ela, non estaba aquí. Temos que entender o presente tan fabuloso o duro que foi conseguir. Son as malas leccións. E outra é a propia da Amalia, de vida, de decir, pois, como alguén é capaz de sobrepoñerse a algo tan terrorífico, porque non é terrorífico porque é que che toca despois convivir cos verdugos. Aí está. Eles, decir, como chegou a sobrepoñerse Amalia e a outras miles de Amalias que hai polo país adiante para chegar a darnos este legado que agora pelexamos, que traballar a memoria máis desde a perspectiva máis amorosa, leda e de procura de xustiza. Sí. Algúnha vez os verdugos pedíronlles perdón? Non, que va. Nunca. Que eu teña constancia, nin no caso Amalia, en ningún caso. Non, e miña nai, ademais, contaba que ela creía que había xente que a quería, apreciaba, en cambio, algunha vez que pasaba pola rúa da Oliva, casi a escupían. Bueno, había que... o asesinato de Bóveda provocaba eso, a significación absoluta despois. Que despois que ela pasou no mal, por eso, porque a xente, por medo, por o que fora, cruzábase con ela e retiraba a cara. Repudiaba. Entón, eso tamén doe. Xa, hai uns meses aquel xuizo totalmente irregular o que foi sometido Alexandre Bóveda foi declarado ilegal e ilexítimo a beiro da Lei de Memoria Democrática, foi nun acto moi emotivo presidido polo presidente do goberno Pedro Sánchez. Non sei que significou aquel xesto para vos, sentides vos reparados? O documento de reparación que entregou o presidente. Que eu aquel día penso que estaba entre nubes, porque pensando, decía eu, total, vimos aquí, perdemos o tempo e tal, total para nada. Que non é nada, porque o que pretendemos é que anulen o suízo. É o único que me poden reparar a min é que eu hubiera feito reparación a miña nai, porque miña nai morreu con a pena de que
se o home foi ajusticiado por, como quen di, por malo. Por poñer contexto, mira, o único que lle escoitei pedir a miña avoa públicamente non foi nada máis que ela quería un papeliño que dixese que o seu home baixo ningún concepto traicionou a patria. Quería un papel que puxera eso. Dicía, non quero nada máis, eso non ten coste ningún. É dicir, xa, e a pesar de pedir iso, morreu no 2000... Eles 2001. No 2001, sen telo. No 2001, que non falamos do 75, desa España que aínda estaba, 2001. No 2001. Entrando xa no século 21. En este estado non foron quen de darlle ese diploma que ahora lle entregaron a filla. Entón, pero, bueno, o que me entregaron a min solo di que é unha reparación... No, di... Bueno, quero dicir, sí, emocionouche. Bueno, sí, emocionoume, claro. Porque tal, pero despois, pensando fríamente, decía eu, que traballo lles costara, en vez de decir... que a reparación tal e cual, decir anúlase o suízo. Tan difícil é. E non, sigo pensando, eu xa sei que vou morrer, a ver se meus fillos consiguen que ver en un papel tamén, como decía miña nai, ver no papeliño que ese suízo foi inútil. Anulado, vale. A cousa que ese documento chegou nos asinado no momento do goberno de Rajoy. Claro, saleu a lei, eu fixen a solicitude, tardaron, e ao final a base de insistir, veunos témolo asinado por Rafael Catalá. Sí, que por unha banda é así, e non é vingativo que digo, nin tal, digo, me apetece que o asinara xente que sei que o estaba asinando sen gusto ningún, pero esta é a democracia, amigo, e se ves a xogar, isto é lo que hai. Xa. Entón, esa lei mellórase despois neste executivo actual, non? Amplíanse certos dereitos, entón dase este outro documento que amplía un poquinho onde di que efectivamente que a democracia española recoñece ilexítimos, ilegais e ilexítimos todos os tribunais deste estilo e tal, polo cal anula as sentencias emanadas dos mesmos, non? Claro, é un documento que isto emite, aquí hai que ser moi explícito, porque é un documento que emite o Poder Executivo. Nas democracias, na maioría das democracias hai tres poderes, o legislativo, executivo e judicial, non? O legislativo legisla, o executivo executa, o judicial entra nos ámbitos judiciais. Por que digo isto? Porque o Poder Executivo non pode anular suizos. Fixo unha lei dentro do que pode. Que tería que facer, que o que quere Amalia, que queremos a maioría dos que... Bueno, a maioría, queremos a anulación judicial, non a anulación simbólica. Exactamente. Para ese segundo paso, o Poder Legislativo, o Parlamento, aí tería que emanar unha lei aprobada que poida facerse cargo executivo onde se modifique a actual lei do Poder Judicial. Porque os suíces, coa lei na man e coa lei da amnistía, proíbe os suíces, e aí está Baltasar Garzón inhabilitado por meterse niso, non? Sí. Precisamente reabrir ese tipo de causas. Entón, aínda que haxe suíces superdemocráticos que queiran meterse nese fregado, non o poden facer porque directamente están prevaricando. Hai que abrir unha lei que ou ben anula a amnistía ou modifique certas premisas legais que lle permitan aos suíces coller esta causa, ir ao expediente de Ferrol, porque este papel, por exemplo, que lle dan a Amalia sobre Bóveda, eu hoxe vou agora ao expediente onde está depositado o xuízo sumarísimo de Ferrol e ven cunha diligencia administrativa conforme se deu cumplimento desa sentenza. Que é o que teríamos que ter para que ese xuízo fique anulado legalmente? Unha disposición posterior nese sumario onde diga, pois tal xuíza, con el visto bueno de tal lei, efectivamente anulo e declaro ilegal e ilexítimo este proceso. Eso sería o verdadeiramente, é dicir, a anulación verdadeiramente legal. E agora onde vou? Porque digo, podo xustificar porque todos queremos anulación legal, pero o Estado español non se pode permitir o luxo, isto hai que contalo así, de anular eses suizos, porque entón daría lugar para que ti, como filla viva ahora, lle reclames ao Estado unha responsabilidade patrimonial sobre non só a morte
porque este Estado é heredeiro do Estado anterior. Non hai unha ruptura, ou unha transición, é dicir, o Estado actual democrático herdeiro do emanado do golpe de Estado, co cal o Estado seguiría sendo responsable, subsidiario patrimonial sobre a morte injusta a Alexandre Bóveda, sobre todos os reos que houbo neste país. Entón vivimos nese limbo, pero no momento que se anule todo, que se faga legalmente, a mansalva de peticións que se abren aquí sobre devolucións de bens e traballo esclavo e asasinatos, etc., é unha barbaridade. Ora, dende un punto de vista, se queremos madurar como Estado, algún día imos ter que afrontalo. Unha historia que ten moitos capítulos por escribir. Amalia Bóveda, Valentín García Bóveda, moitísimas grazas por pasarvos pola Ferida Aberta no 36. Foi un auténtico placer. Sí, pois o placer debe de ser para Valentín, porque eu estuve máis calada que nada. Bueno, é un placer, Nuria, porque de feito, falar destas cousas, que tías publiques e as traballes, non? Fai que fagamos memoria pública de verdade. Porque tristemente, ata entonces, por así decirlo, isto quedaba nas conversas de casa, claro, que é alucinante. Entón, o teu traballo, Nuria, é fundamental, é básico, e chama cando queiras, por favor. Pois moitísimas grazas, de verdade, un bico forte aos dous. Unha aperta enorme. Graciñas a ti. Adiós. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López.